primeiro, traballa un bufero. Traballadores e traballadoras de Amencer Reciclado de Ourense, empresa do grupo Aspanas que emprega a persoas con discapacidade física e intelectual, volveron mobilizarse hoxe, nesta ocasión diante do despacho do administrador único, para exixiren o pago dos salarios pendentes e reclamar que o concurso de acreedores da compañía sexa declarado culpábel. A presión dos afectados e a sensibilidade dos comuneiros e comuneiras evitou que a Xunta lle cedese á compañía o antigo hospital psiquiátrico de Toén. O grupo Amencer Aspanas tomou a decisión fría e calculadamente hai aproximadamente un ano e medio de converter Amencer Reciclado no sumidoiro do grupo, onde por aí desembocaran todas as débedas e quedara o resto do grupo saneado. Eso foi o que fixeron de forma absolutamente intencionada. Hai datos escandalosos, como é, por exemplo, liquidar débedas bancarias por valor de casi 500.000 de euros no ano 2012, mentras de forma paralela se endeudaban xa co personal. E nestes momentos, despois de moitos conflitos, de máis de 2 meses de folga, estamos nunha situación na que o sueldo mercantil, porque presentaron concurso voluntario de acreedores, dictou xa auto de extinción de contratos, estableceu indemnizacións, recurrimos contra ese auto, está no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, e seguimos as mobilizacións non solamente para intentar presionar que se declare o concurso culpable, sino para revocar o auto de extinción e mesmo para que a Fiscalía, que ten xa unha denuncia encima da mesa asinada polo Comité de Empresa e por esta central sindical, interveña, porque estamos non solamente ante a posibilidade de peche premeditado dunha empresa, sino que estamos falando de persoas con discapacidade que teñen unha especial protección, estamos falando posiblemente de malversación de fondos e subvencións públicas e estamos falando de que de forma absolutamente calculada se crea unha quebra falsa para sanear outra parte do grupo.